Imos con formación deportiva. O Rotogal plantou cara en San Sadurniño, pero o equipo local remontou para deixar os 3 puntos na casa. Os boirenses son agora cuartos logo de perder o seu primeiro encontro da campaña. O adestrador do Rotogal, Adrián Alves, auguraba un encontro moi complicado en San Sadurniño e as súas predicións non erraron. A afección local fíxose notar nunha das pistas máis complicadas da Superliga 2, aínda que os boirenses loitaron e venderon cara a súa derrota. O Intasa rematou vencendo nun duelo moi igualado no que os do Barbanza amosaron as súas táboas ante un dos favoritos para ascender de categoría. O derbi galego comezou con moito que ver sobre a pista. O Rotogal estivo acertado dende o inicio cuns inspirados Martín Casais e Cañete para conseguir unha vantaxe de 7 puntos, pero reaccionaron os locais, que xa chegaron a 2 puntos na parte final do xogo. Aínda así, os boirenses aguantaron e tiraron de eficacia para adiantarse por 21-25. Os de Alves amosaron un gran xogo e moita enerxía, pero San Sadurniño foi sentoando no segundo parcial para poñerse por diante no segundo acto. A igualdade foi protagonista, con alternancias no electrónico ata os derradeiros compases do set. Non exento de polémicas, o xogo rematou co 25-20 para poñer o 1-1 no marcador. Pero a partir do 11-10 o San Sadurniño abriu a brecha e púxose por diante para rematar o xogo por 25-19, co que se poñía 2-1. O encontro estaba costa arriba para o Rotogal, que seguiu plantando cara a un dos rivais máis complicados da categoría de prata do vólei nacional, e estiveron preto de empatar o choque, aínda que finalmente pechouse no cuarto período por 28-26, co que o Intasa fixo o definitivo 3-1. Os de San Sadurniño endosaron ya a primeira derrota da temporada ao Rotogal e expulsarono do liderado do Grupo A. Agora os boirenses son cuartos e a Textil Santanderina colle o primeiro lugar da táboa.